Vamos a intentar ser así rápidas agora. Todo o aspecto metodolóxico ven moi recollido no informe, tanto lle agradecemos a Martín e a Bea, que son os redactores desa parte, onde, explican como foron as fases do proceso, como se establece a metodoloxía, e agora cada unha das persoas responsables do foro vai a explicaros un pouco máis polo miúdo como as preguntas que se estableceron e ir un pouco máis ao detalle. Despois, se queredes, abrimos coloquio. Comenzamos por Daniela, que leva participación pública, memoria e investigación, Quique, educación, Marta, laboral, sanidade e laboral e deportes e sanidade e servicios sociais la levamos un pouco a medias e rematamos con violencias. Obrigada. Ben, moitas grazas de novo a todas, todos por estar aquí, por escoitarnos e por presenciar isto que para nós é un momento moi importante, non? Despois de tanto tempo de traballo, como xa acaba de resumir Carme, eu vou comezar explicándovos polo mismo, rapidamente, despois temos un turno de intervencións, non? E podedes ampliar esta información, tamén tedes este documento pendurado en internet, espero que máis adiante tamén disponible en papel. O primeiro eixe que no fondo atravesa o foro, non? Atravesa todo o que fixemos, pero é o primeiro que corresponde á mesa primeira, non? É o eixe de participación pública das asociacións LGBT galegas. Ben, para explicar un pouco como se estrutura este eixe, tamén hai que entender que na metodoloxía de traballo xeral fixemos un cuestionario, unha enquisa a... non lembro agora exactamente o número, non sei se foron 15... máis dunha decena de asociacións LGBT galegas, non? Que deron a súa impresión nesa enquisa moi ben traballada polas compañeiras de Regenerando e Arabías sobre todas as cuestións nas que nós tiñamos interese de traballar no foro, non? Entón, nesta enquisa, un apartado correspondente que utilizamos para coñecer mellor o que é o asociacionismo LGBT no país. Pensamos que a mostra é representativa, pensamos que a meirande parte, se non todas, as asociacións LGBT agora mesmo no país participaron, non? Interesábanos sobre todo saber, pois iso, como se estruturan, que fan, non? De onde reciben os seus recursos, como implementan ese tipo de recursos e, ao final, entendendo as asociacións tamén como entidades, non? De necesidade social ou de urxencia social, se lle pode chamar, que aportan con iso? Básicamente, destacamos, non? Por exemplo, a nivel de financiamento, todo isto témolo no informe posto a nivel de gráficas e cos datos máis precisos, non? Desta serie de enquisas, pero, por exemplo, por destacar algunha cuestión, diríamos que, por exemplo, o 50% das entidades galegas LGTB non conta con subvencións públicas. Isto non quere dicir que non conten con diñeiro, porque a meirande parte do financiamento das asociacións chega por parte das cotas dos seus socios, socias, chega tamén por parte de diferentes eventos que se poidan facer para recadar, eventos benéficos, non? É moi interesante observar como se invirten estes cartos, a onde van estes cartos, que é o que se fan, non? É tamén o que facemos un bocadiño desgranando no eixe 1, falando pois de iso, asistencia, xeralmente a quen o precisa. Realmente as asociacións LGBT galegas fan unha labor asistencial fundamental que cobren todas aqueles ocos ou valeiros nos que a administración ou as institucións públicas deberían chegar e non chegan. Podemos falar de acompañamento no sistema sanitario, podemos falar, ben, xa o tedes aquí referido, pero un sinfín de cousas, non? Como recomendacións tamén, dentro de toda esta diagnose do eido asociativo, observamos que hai unha queixa sobre a falla de canles frecuentes de participación e comunicación coas institucións.
E non se refiren exactamente ao feito de recibir ou non recibir chamadas das institucións, porque hai moitas asociacións que sí, as institucións contan con elas para traballar para moitas cousas, falarei vos disto agora despois no Eixe de Cultura, porque nomeadamente isto acontece no mes de orgullo, non? No mes de orgullo, casi todas as persoas que están nas asociacións reciben chamadas das institucións, pero non hai unha colaboración e unha participación constante no deseño de políticas públicas. É algo a destacar, non? E algo tamén a destacar que as entidades teñen este interese, non? En participar do que é a súa vida cotiá e como se estructura isto. Ben, pasando ao eixe 2, que é o eixe da diversidade sexual e de xénero na produción cultural, aquí os axentes cos que contamos foron xeralmente persoas, colectivos tamén, se callar, pero sobre todo persoas que están implicadas no desenvolvemento cultural cunha perspectiva da diversidade, non? Cunha perspectiva que intente encher todos estes valeiros e estes ocos que a cultura hexemónica dominante casi sempre tivo, non? E que non nomeou moitas realidades. E ben, tamén creadoras culturais dos colectivos, non? Tivemos, por exemplo, a amiga I, que está por aquí, tivemos tamén a Andrea Núñez, tivemos, xa tedes todo resumido, non vou entrar aquí, pero o que resulta máis importante deste eixe, non? É a sensación, non? Destas creadoras culturais, ollo, porque non o dixen, pero ademais de creadoras culturais, houbo institucións culturais nesta representación, non? Como pode ser o CEGAC, non? Ou a representación do audiovisual galego. E, como digo, o máis importante a destacar deste eixe 2 é a sensación destas creadoras culturais, polo xeral, dunha industria cultural xa de por sí precarizada, que aumenta esa precarización cando falamos de cuestións LGBT, non? Que só son contratadas ou casi sempre teñen estas posibilidades de contratación cando chegan os meses de orgullo, non? O cal non é estritamente negativo, ou finalmente visibilidade, non? Pero ben, existe unha demanda de transversalizar esta visión da cultura LGBT ao longo de todo o ano e non ao longo do orgullo, e como non tamén a idea de que se conte con elas, porque en moitas ocasións existe a sensación de que sí, chega o orgullo, é necesario contar con cultura, con perspectiva da diversidade, con perspectiva LGBT, pero a lóxica que se impón en moitos contextos é unha lóxica de macroeventos culturais que contan con xente casi sempre de fora, xente moi mainstream, ás veces xente que non é nin do colectivo, ás veces xente que atenta nos seus discursos contra o colectivo, cousa que é importante deixar en riba da mesa, non? E que ben, sinceramente, hai un interese ou hai un pulo por mudar iso por parte destas creadoras culturais, non? E por replantexarnos, por reformularnos como se desenvolve esta cuestión no país. Aquí amosamos tamén iniciativas de referencia galegas, tamén internacionais, non? Culturais, que son destacables, son salientables e que, sen dúbida, nos poden axudar a aprender para, en conxunto, eu penso que como sociedade, tanto institucións como colectivos, poder avanzar nesta cuestión. Paso ao terceiro eixe, que é o eixe de investigación, pensamento e memoria viva da diversidade. Este eixe tiña tres cuestións que a priori están bastante diferenciadas, pero que no fondo estiveron moi enlazadas e por iso decidimos poñelas xuntas neste eixe, como é a investigación no eido universitario con respecto á situación do colectivo LGBT ou a cuestións relacionadas vencelladas coa cuestión LGBT. Por outro lado, tamén a memoria viva da diversidade, entendendo que fica do que se fai. Como o que se fai ou o que se fixo ficou na nosa sociedade ou ficou disponível para a nosa sociedade para aprender diso, para implementalo e para seguir construindo, non? E despois tamén incluímos aquí o ámbito das bibliotecas, que nos pareceu moi interesante, que está presente, como xa dixo Carmen, na Lei 2/2014, e que conta con iniciativas superinteresantes no país, que se callar non se coñecen o suficiente, como pode ser o Clube de Lectura Coiruña, non? Ou algunhas seccións de algunhas bibliotecas que están a priorizar a difusión de todo o que se fai con respecto ao LGBT. E ben, intentamos cadrar un bocado esas tres cuestións neste eixe 3. Simplesmente, como vou deixar espazo para as miñas compañeiras, se callar é máis interesante falar disto nas preguntas, pero como cuestións importantes, dicir que no eido universitario, no eido da investigación, temos grandes valeiros e grandes ausencias a hora de efectuar traballos cunha perspectiva LGBT, non?
E isto é importante, porque isto non significa que non haxa xente investigando con vontade de traballar sobre isto. Hai moita xente con moita vontade de traballar sobre isto, pero se cadra é interesante que formulemos unha reflexión sobre os recursos ou as posibilidades que atopan estas persoas dentro do mundo académico antes de abandonar o mundo académico porque non teñen posibilidade de ir cada adiante, non? Con estas cuestións. Como unha recomendación así xeral do ámbito da memoria, o importante que é xa non só a accesibilidade aos nosos arquivos, que tamén, sino o feito de saber o que temos nestes arquivos ou de crear estes arquivos tamén, que estean disponibles para a grande parte da sociedade galega, non só para as investigadoras, non que teñen interese en traballar sobre a cuestión da memoria, sino para a sociedade no seu conxunto. E, polo tanto, recollemos, tamén baseándonos en outras iniciativas, como pode ser ben Valencia, con l'Armari da Memoria, ou como pode ser Cataluña, ou como pode ser outros espazos, non? Onde se nos fala de que se están creando iniciativas moi interesantes de arquivos LGBT, non? A nivel territorial, que axudan nesta tarefa xa non só de recompilar as fontes, xa non só de deixar que as fontes estean disponibles para quen queira velas, senón tamén de facelas accesibles, non? Entón propoñemos a creación dun destes arquivos ou un centro de documentación en Galiza que axude nestas cuestións. E xa para falar, por último, do ámbito das bibliotecas, simplemente voume centrar nesta cuestión que xa deixei entrever anteriormente, e é o feito de que está recollido na Lei 2/2014 que as bibliotecas teñen que disponibilizar para a xente que as visita as cuestións LGBT, as obras, as producións, non en seccións específicas, se cadra, e que iso non se está a facer alén de algúns exemplos que tamén recollemos aquí e que nos parecen interesantísimos, non? Xa deixo paso ao meu compañeiro. Obrigada. Moitas grazas. Retomo entón co eixe número 4, o eixe do ámbito educativo. Especificamente, a Mesa de Educación supuxo un reto, porque supuxo rearticular tamén cales eran as nosas prioridades e os nosos intereses cando nos achegábamos a este eixo. Foi moi útil, e quería insistir especificamente nesta cuestión, o traballo dos colectivos na parte de participación pública, no eixo de participación pública, porque nos axudou a definir cales debían ser as nosas prioridades e os nosos intereses de cara a articular unha mesa sobre o ámbito educativo. Isto especificamente así porque o ámbito educativo é moi amplo. De que falamos? De educación regrada, de educación non regrada, educación ao longo da vida, educación en contextos formativos de vulnerabilidade, en fin, hai moitos lugares onde a educación que como eixe que atravesa as nosas vidas ao longo de todo o noso desenvolvemento está presente, polo tanto, tiña que haber unha escolla pola nosa parte. A escolla a fixemos centrándonos neste caso na educación regrada. E pode parecer unha escolla clásica, ben, é certo, mas hai que insistir en que non temos unha radiografía do que sucede no contexto das aulas galegas sobre o impacto da LGTBI-fobia ou a discriminación ou o acoso, que unha investigación deste tipo, sobre todo se ten carácter censal, só a poden facer as administracións, e que a nosa chega tiña que ser tamén a través de axentes que participan no ámbito educativo. E aínda así, nin sequera esta dimensión existía no ámbito galego. Tiñamos algunhas reflexións incorporadas ao noso background, pero como experiencia dunha investigación máis global, pois isto non estaba presente. Sobre os obxectivos que nos propuxemos, entón, identificados a partir da Mesa de Participación Pública, cales son os medios profesionais e técnicos cos que as docentes se enfrentan á tarefa de abordar a educación afectivo-sexual, a educación sexual no contexto das aulas, que ferramentas é preciso activar se é que existen para entender como pode ser a escola
un espazo seguro, as crianzas pasan moito tempo nesos lugares e tiñan que ser lugares para o acorpamento, para acorparnos. E parece que non é así. O persoal docente e non docente conta coa formación e as ferramentas formativas adecuadas? Outro das preguntas. Tamén, que e como é preciso repensar os currículos formativos para incluir a perspectiva LGBTI, isto ven tamén dunha reflexión previa, porque non consiste únicamente en coller unha caixa, engadirlle máis letras e remexelo todo, como se incluir máis cousas e facer un revolto fose a xerar mellores condicións posibles de desenvolvemento. Parece que isto tampouco funciona así. Polo tanto, compre a facer unha reflexión tamén sobre esta dimensión do currículo. E que áreas ou figuras sería preciso crear para incorporar as realidades LGBTI no contexto da escola. Nesta mesa participaron 12 axentes dende administracións públicas, entidades especializadas e colectivos e activismos, pero podemos dicir, incluir quizáis unha máis que está mencionada tamén, que no eido bibliotecario o Club de Lectura Coiruña e a Rede de Bibliotecas Municipais da Coruña. Ben, dentro da situación que nos encontramos, non quero extenderme moito, pero, bueno, se vedes que me paso, me cortades, vale? Dentro da situación que atopamos, recibimos a mensaxe de que o alumnado está fatigado. Isto é unha cuestión que temos que poñer tamén sobre a mesa. Posiblemente as nosas estrategias para traballar a diversidade sexual e de xénero nas aulas non estén cumplindo os obxectivos que nos preveíamos cando as deseñábamos, e o noso alumnado está fatigado e cansado moitas veces de escoitar o marco do noso argumentario. Tamén detectamos que existen normativas e protocolos para abordar unha diversidade de cuestións, pois dende xa coñecedes o cambio de nome para as crianzas trans, tamén existen protocolos específicos no caso de acoso escolar. Que sucede? Que non sempre se coñecen e non son aplicables á pluralidade de casos que se dan nas escolas. Polo tanto, tamén unha das conclusións é que posiblemente non exista unha receta absoluta que poida resolver os conflictos en todos os casos, nin algo así como un papel ou unha lei pode resolver todos os problemas, aínda que axuda, vaya por diante. Tamén que a aplicación dunha perspectiva positiva sobre a diversidade sexual e de xénero está presente no contexto das aulas, pero está presente pola boa vontade das docentes que cumplen o seu traballo, pero non porque a propia institución se esteña facendo cargo desta cuestión. Tamén, a referencia á ausencia dunha figura reitora sobre a atención á diversidade sexual e de xénero. Isto quere dicir que o profesorado se atopa en moitas ocasións abandonado, non ten lugar ao que recurrir, recurren a asociacións ou a profesionais liberais para recibir este asesoramento, pero a institución non está dando este apoio. Faría falta a constitución de algunha figura reitora que puidera facer o acompañamento á aplicación desos protocolos e normativas, mas tamén que puidera facer ese acompañamento docente e a xestión de recursos, tamén recursos educativos, que puideran servir para facer este traballo nas aulas. Existen programas e accións educativas encamiñadas a mellorar a vida das persoas LGBTI nos centros educativos e afondar nesta perspectiva da educación sexual positiva cara á diversidade, mas o que detectamos é que se están facendo moitos esforzos, as accións están descoordinadas, distintas institucións de distintos ámbitos non teñen espazos de comunicación, polo tanto, as iniciativas que se están fomentando non responden a unha estrategia pedagóxica, se fan cousas
con boa vontade, seguramente, pero non están cumplindo os obxectivos e, ademais, tampouco sabemos cal é o seu impacto, porque unha das cuestións máis chamativas é a ausencia de avaliación de programas e políticas educativas. Non nos serve facer actividades e poñer en marcha programas se non fomentamos un xeito para poder avalialas, para poder decidir que está funcionando ben e rescatalo e para poder tomar a decisión de mudar o que non nos este dando os resultados acaídos. E xa por último, dicir que moitas destas actividades responden á calendarización que hai que cumplir nos centros educativos, o número de días que hai que celebrar e a inclusión da diversidade sexual e de xénero respondendo a unha actividade inmersa neste proceso de calendarización. Non existe un plan de formación nin na formación inicial do profesorado, nin como plan de formación continua, estratéxicamente articulado, detectando as ausencias e incidindo nesas necesidades. Esta é, polo tanto, unha das recomendacións que incluímos ao final. Polo tanto, xa para rematar, é preciso, como recomendacións, a creación dunha unidade de asesoramentos e de recursos coa existencia desta figura reitora que poida facer este traballo de acompañamento, a promoción e a importancia da avaliación educativa na análise do impacto dos programas e das políticas, a articulación de campañas de sensibilización a través da comunicación entre institucións, a incorporación aos currículos da perspectiva de diversidade sexual e de xénero en todas as etapas educativas e tamén a creación da figura de responsable de diversidade sexual e de xénero nas aulas, que xa existe en moitos centros, pero que non ten un recoñecemento a nivel laboral para o profesorado. Por lo tanto, acaba resultando sempre nunha decisión que depende da vontade dos e das profesionais. Un pouco a conclusión é que os dereitos das crianzas dependen, neste caso, da boa vontade para deixar así no aire que poidamos seguir reflexionando. Gracias. Bueno, moi bo día, é a 1:30, sei que está destendo moitísima paciencia e creo que, bueno, pues vamos a intentar pechar, ser breves. A miña intervención vou intentar sintetizar o máximo posible cales son as principais reflexións, diagnoses e recomendacións tanto no campo dos deportes ou do deporte como no laboral. Pero antes de eso tampouco quería esquecer tamén de agradecer ao Consello da Cultura Galega, a súa presidenta que está aquí, a grande equipa que temos tamén na parte metodolóxica e de mobilización e a todas as persoas e colectivos que participastes. Súmome, como decía Carme, a que foi unha experiencia, está sendo unha experiencia de gran valor persoal, unha experiencia moi interdisciplinar e o gallá esta primeira aportación, este primeiro gran da área, pois sirva para eso, para moitos máis traballos e, por suposto, medidas e políticas públicas que tanto necesitamos neste país para mellorar a situación das persoas LGTBI en Galicia. Ben, deportes. 2 titulares, 3 preguntas e unhas cantas retos ou recomendacións. O mundo do deporte ou dos deportes é, por excelencia, un dos onde a simboloxía da dominación patriarcal sigue estando moi presente, non? A idea dos corpos masculinos normativos, non? E todo o que xera de exclusión, todo o que xera sobre os corpos non normativos, pois trae consigo unha serie de dificultades, déficits e de prácticas LGTB-fóbicas no mundo do deporte. Tanto no mundo do deporte competitivo como no mundo do deporte reglado na educación, non? E creo que iso, xunto con outras formas de violencia e que estamos vendo tamén dende hai moito tempo nos estadios de fútbol, que son prácticas LGTB-fóbicas, como dicía Carmen, pero prácticas tamén racistas, creo que este é un lugar extraordinariamente
de emerxencia para pensar como cambiar. O deporte, como vos decía, continúa a ser un lugar especialmente impermeable á aceptación das diversidades e das disidencias sexuais. Non hai estudos científicos, de momento non temos datos, antes preguntábanse por datos, hai moi pouquiños cos que arrancar sobre esta diagnose. Si é certo que o 65% do alumnado de secundaria, como decía Carme Adán ao inicio desta presentación, recoñece que presenciou violencias LGTB-fóbicas en clases de educación física. As preguntas que conduciron, digamos, esta mesa, que lamentablemente pois foi unha mágoa, pero non podemos contar con moitísimos clubes deportivos, actores e espacios vinculados tanto ao deporte competitivo como á percepción dos colectivos LGTB. É un esforzo moi grande para eles solicitarlles participar en moitas mesas e quizáis no mundo do deportes botamos en falta ter un poquinho máis de voces. Cales foran as cuestións relevantes que se puxeron sobre a mesa e se avaliaron? Podemos decir que o deporte é un espazo inclusivo e seguro para as persoas LGTB, casi unha pregunta retórica, non? Para facer unha crítica profunda. Os equipamentos deportivos están deseñados con unha perspectiva LGTB ou con un enfoque no que falemos de inclusión e de espacios seguros. Cales son as barreiras, cales son os atrancos que afrontan as persoas LGTBI na práctica deportiva? Cales son as barreiras e os atrancos cos patrocinios, coas empresas, coas competicións de alto nivel, pero coa competición tamén de base. Cales son todas e cada unha desas dificultades? Hai algo que caracteriza a LGTB-fobia no deporte de forma específica? Como se manifesta? Cales son as dificultades que experimentan as persoas do colectivo para ser referentes en cada un deses deportes. Como moitas persoas renuncian á súa visibilidade por cuestións que teñen que ver, como vos decía antes, con patrocinios, con recursos económicos ou con grandes, despois, rexeitamentos sociais e tamén dos medios de comunicación. Que visibilidade e que recoñecemento teñen? Ben, neste informe faise unha diagnose onde aparecen moitas dificultades, moitos desafíos e, sobre todo, todos na liña que vos decía ao principio, non? Hai presuizos, hai imaginarios no mundo deportivo en función, sobre todo, dunha consideración ou dunha máxima, o corpo masculino normativo, non? Como eixo e onde quedan moitos outros corpos, a diversidade, as disidencias fora. Retos e desafíos. Saiu nesta mesa algo que creo que é moi importante, apostar polo deporte mixto dende a base, dende as propias escolas. Fomento do deporte en idades temperás para romper coas prácticas segregadas. As nenas, os nenos, as crianzas en espacios deportivos clasificados por estas categorías que serán exclusión, patios coeducativos. Apostar por unha educación, por unha formación na diversidade dos corpos, ter en conta a intersexualidade. O recoñecemento da intersexualidade nos permite, no marco deportivo, tamén acabar cos excesos dos compartimentos estancos. Incidía Carme na presentación, no inicio, sensibilización, formación fronte aos presuizos. Xestión, unha cuestión bastante práctica que aparece na diagnose na mesa de traballo. Xestión de vestiarios, a necesidade de xestionar vestiarios para persoas trans nas instalacións deportivas. Unha proposta sería, por exemplo, a creación de vestiarios queer co seu rótulo correspondente para poder ser utilizados. Perspectiva interseccional, o desenvolvemento dunha perspectiva interseccional que teña en conta, por suposto, outras grandes dimensións, como é a clase social, como é a orixe, como é a idade, como son moitos dos elementos que teñen que ver coa corporalidade ou coas grados de dependencia. Esas son algúns dos desafíos e retos. Para non enrollarme vou ao marco laboral. Carme, ti córtame se me enrollo. No eido laboral é outro espacio que é a condición fundamental para que unha persoa obteña autonomía na sociedade e obteña liberdade. As preguntas que estiveron tamén presentes nesta mesa teñen que ver co clima
axeitado ou co ecosistema axeitado no mundo laboral. Moitas veces, persoas que sofren violencias LGTB-fóbicas, que sofren acoso, identifican esas violencias como cuestións persoais ou como cuestións que teñen que ver con un ámbito moi específico social e nunca como algo estructural. Hai que ter en conta elementos da cultura organizativa das empresas, do mundo laboral en xeral, hai que ter en conta o tipo o ámbito empresarial e laboral, hai que ter en conta aspectos culturais. Hai que ter en conta, prestar especial atención tamén no ámbito laboral as persoas trans, pois viven unha situación, se cabe, moito máis difícil, non? Tiveron que loitar contra o rexeitamento social en todo o seu proceso de identidade de xénero. As preguntas relevantes que conduciron esta mesa teñen que ver con algún dato que tamén saiu nas enquisas que trasladamos aos colectivos é as persoas LGTBI compórtanse de xeito libre e natural no lugar de traballo. Máis dun 70% das persoas dos colectivos confirman que as persoas non se comportan de xeito natural ou aberto nos ámbitos laborais. Polo tanto, hai ocultación ou medo a unha exposición aberta que supoña un risco de despedimento, de acoso, de comentarios ou de cambio de actitude respecto a esa persoa. Hai un recoñecemento nos datos que aparecen no informe de que isto acontece na meirande parte dos casos. Existen protocolos de actuación para as empresas, existe formación adecuada, incidiu Carmen eso, faltan protocolos, especialmente tamén no ámbito da negociación, no ámbito dos comités de empresa, nas negociacións colectivas, no ámbito da patronal. Cales son as canles de actuación pública neste campo de prevención da LGTB-fobia no espazo laboral? Hai moito traballo por facer, moitas cousas pequenas feitas que non están coordinadas e un horizonte de necesidades moi amplas. Para ir pechando, polo prometido, non incidir en cousas que están xa no informe, sobre os desafíos e retos sinalo unhos cantos. Protocolos e normativas, protocolos específicos de acoso no ámbito empresarial, adaptación tamén, como falábamos do deporte, adaptación tamén de espazos laborais, aseos, vestiarios no mundo laboral. Necesidade, por suposto, de adaptacións normativas relacionadas, por exemplo, coa xustificación de permisos médicos de moitas persoas do colectivo, de persoas trans que necesitan permisos médicos nun momento dado. Formación, legislación e atender as boas prácticas, elaborar unha guía de boas prácticas desenvolvidas polas centrais sindicais como algo obligatorio. E, por último, prometida que quería ser unha exposición breve destes dous eixos, necesidade de combater a discriminación no acceso aos postos laborais, na promoción interna das persoas LGTBI, necesidade tamén coas persoas maiores e coas persoas migrantes tamén no eido laboral, que son as que sufren maiores vulnerabilidades. Moitas grazas, agardo que vos guste o informe. Como moita xente sei que está saindo e, por exemplo, Ana, que sale ahora, que podes pedir unha copia abaixo para que por la mesa levedes impresa, sinto. Vale, veña, grazas. Nada, máis que breve, non imposible. Solamente unha cuestión sobre o eixe sanitario e o eixe social, que eu creo que sí que é bo que os saibamos cando vexades as persoas participantes. Aquí nos tomamos con moitas dificultades realmente para establecer os asentes sociais e poder, digamos, traballar con eles. Creo que aquí nos queda unha dos retos de futuro. Non vou dicir como iba, pero é un reto de futuro, pois un traballo coas facultades, traballo social, educación social e despois, fundamentalmente, cos servicios sociais de base no ámbito local. No ámbito local é fundamental e aí nos topamos imposibilidade de que a xente asistira, non lle daban permiso aos xefes que veñen sendo concelleiros ou concelleiras de referencia para participar ese día, é dicir, eso nos atopamos con esa cuestión, non podían pedir o día porque estaban saturados, era imposible a súa participación, aínda que quixeran participar, por unha sobrecarga total e absoluta de traballo.
pois o deixo aquí porque solamente quero pechar xa con violencias porque van a ser as dúas e queríamos abrir un pequeno debate tamén coas persoas anteriores. O iso de violencia, pois nos acabamos isto. Se os servicios sociais están colapsados, necesitamos máis formación en forzas e corpos de seguridade e os holgados tampouco es que estén holgados ni en formación e están saturados de traballo. É dicir, pois unha combinación terrible para que as persoas que sufren unha violencia que sufren violencia, se vamos a falar en termos físicos, podan ir a denunciala, dar ese paso e ter o acompañamento e as medidas necesarias en todo ese proceso. Co cal as recomendacións do ISE de violencia son tamén para debatir, para seguir debatindo con esa mesa de expertos. Creo que foi unha mesa, además que abrimos con debate, digamos, estábamos por dos colectivos, as persoas do traballo social, as forzas de corpo de seguridade e os operadores xurídicos. Eu creo que ten que ser unha vía que a seguir, pois non sei se me ocurren cousas, pois comisións parlamentarias ou que es esa, para todos os asentes que sigan en diálogo. Algo moi importante que destacamos aquí, que por lo menos a idea, forzas e corpos de seguridade e operadores xurídicos necesitan máis contacto cos colectivos. Necesitamos establecer ter canles para ese contacto e para que non se aduza descoñecemento e para que se poñan en marcha, sobre todo, recursos. Rematamos todas as conclusións e dentro despois das conclusións hai unha escolma de recomendacións que, humildemente, son as que consideramos o mínimo que deben cumplir, os mínimos de los mínimos que deben cumplir as administracións públicas neste momento para dar cumplimento á lei existente dotada de orzamento e para crear programas novedosos para dar servizo a todas estas necesidades que son retratadas a través da diagnose. Perdonade a rapidez, pero sentimos que fora tan extenso, pero, creo que hai aquí un marco, vamos a decirlo así, polo menos de traballo e de poder seguir afondando. Moitísimas grazas e algunhas gracias. Quería hacer dos preguntas como breves y es como cuáles, en general nos fijamos mucho como en el impacto de la violencia y de la discriminación y a menudo no podemos ver como las fortalezas, ¿no? Como qué cosas muchas veces tienen las personas LGBT y Q por ser que no tienen otras, ¿no? Y la segunda pregunta sería cuáles son las principales así como dificultades o resistencias que os habéis encontrado. Gracias. A respecto das fortalezas, cando deseñamos o informe, unha das peticións además que tiñábamos era detectar as necesidades. É verdad que priorizamos o eixo de necesidades a respecto das fortalezas. Mira que fortalezas, por exemplo, vimos no ámbito da cultura, da educación, son moitas. É dicir, persoas que se levan propostas, que sacan proxectos adiante. En todos os eixos hai un apartado que non fixemos fincapé especial nel que leva por título iniciativas de referencia, que son iniciativas muchas veces particulares ou de colectivos ou de alguna institución, sí, de referencia, todo a nivel galego, non están todas, están un pouco as que saliron, fixemos unha selección, non? Entón, as iniciativas de referencia son as fortalezas que hai en cada iso. E en cada un, incluído o deporte, hai varias que se están facendo. Pero, claro, para plantexar as administracións en tanto políticas públicas nos fixemos moita máis fincapé efectivamente na análise desas necesidades, que non o chamamos debilidades, sino necesidades. Maior dificultade para min, personalmente, e o repetí moitas veces, foi localizar os asentes do ámbito social con capacidade para participar. Foi moi difícil. No ámbito de servicios sociais, moitísimo, e no ámbito sanitario. E
eu creo que é un ámbito, creamos que era un ámbito necesario, moi importante. Bueno, despois está tamén a patronal, que pode comentar, e aí sí que é unha, bueno, creo que se necesita un diálogo, non sei como chamarlo, un espacio participativo. Bueno, creo que a Lei Galega, por exemplo, os servicios sociais está anticuada neste aspecto, que non recolle nada, todo o ámbito, claro, da idade, residencias de maiores, centros de día, ese ámbito é un ermo, porque non hai realmente proxectos, ou son proxectos moi concretos, individualizados, porque non hai esa perspectiva. E se entramos na lei de dependencia, bueno, a soedade nas persoas maiores, o rexeitamento nas residencias, bueno, todos son temas moi importantes e aí sí que, bueno, foi a maior dificultade. Sí, claro. Simplemente quixera engadir, Lucas, que, bueno, que efectivamente todas as fortalezas esquecemos de decir que en todos os eixos hai exemplo de boas prácticas, moitas que nos sorprenderon tamén a nós, que descoñecíamos, porque a veces son anónimas ou son tan discretas e potentes que non as coñecíamos. E sobre a resistencia, eu simplemente incidir en algo que ten que ver, e ti tamén coñeces moi ben, que é como nas propias administracións. Eu teño máis experiencia na administración local. As resistencias están aí en canto descoñecemento, en tanto a necesidade de implementar unha perspectiva interseccional. Para implementar eso, tens que cambiar as formas de facer as cousas que levas moitos anos facendo dunha maneira, desde plans, dende proxectos, dende definición de orzamentos e de áreas e de priorización e de actores. E as resistencias están, porque o persoal necesita formación, pero ten que ser unha formación en clave non de imposición, sino de sentirse que é unha formación necesaria para facer mellor a xestión do público, dos bens públicos. Entón, as resistencias están aí porque falta eso. Unha única reflexión que dende unha perspectiva, pois eu creo que investigadora, falamos moito desta cuestión, creo que unha dificultade que nos atopamos foi metodolóxica. De repente, tiñamos enriba da mesa a posibilidade de construir un informe, isto era algo que nos molaba, de repente o podíamos facer, claro, vou falar un pouco así, vale? O podíamos facer dende unha institución como Consello, que como, guau, a ver, a min como investigador me poden dicir que non se eu solicito unha entrevista, pero hai máis pudor a decir que non a unha institución como Consello. Entón era tamén como que guai que de repente hai algo que nos está respaldando. Cando comezamos a pensar como articular metodolóxicamente a mesa, temos estas dificultades. Datos cuantitativos. Como facemos o muestreo? Como identificamos as prioridades? Ata quen chegamos? Porque o noso ámbito de acción tamén, como persoas que estamos vencelladas tamén os activismos, etc., é limitada. Vemos unha puntiña do que aí sucede. E contactamos con persoas que xa están moitas veces sensibilizadas tamén sobre estas cuestións. Por lo tanto, eu creo que temos que facer tamén unha reflexión metodolóxica, ou me aplico unha reflexión metodolóxica dende os activismos queer, dende os espacios de investigación a medio camiño entre a academia e as nosas militancias e os lugares onde poñemos o corpo, para pensar como producir un coñecemento útil dende esta perspectiva, sen renunciar tampouco aos lugares que sabemos que nos resultan útiles, non? Son as dúas e se nos foi un pouco de tempo, pedimos disculpas porque igual nos quedamos un pouco cortos nos debates, pero moitísimas grazas e de verdad un placer, unha emoción. Bueno,